Meu pai era ferreiro e tiña frago aquí e os da parte de alí viñan a arreglar a ferramenta todo onde meu pai. E meu abuelo e meu pai iban ao monte de Nogueira as uces a facer o carbón e pasábano por Barciela nas barcas. Iban con amigos, iban a traían dúas ou tres barcas de sacos de carbón.